O punto 5 é dar conta da solicitude de cofinanciamento para o proxecto anual de servicios sociais comunitarios do ano 2017. Dase conta. Empezamos xa o punto 6, que é actividades do control de pleno, donde o 6.1 é dar conta das resolucións da alcaldía, danse conta. E o punto 6.2 é unha solicitude de comparecencia do grupo Agrupación de Electores de Redondela do concelleiro, pida a comparecencia do concelleiro de Medio Ambiente. Ten a palabra o señor Crespo. Tardes, noites. Bueno, pedimos a comparecencia do concelleiro de Medio Ambiente por o caso... Eu agradecería ao público que aquí está todo arreglado, o sea, que, bueno, pues... Ahora co micro se escuitará. Pedimos a comparecencia do Concelleiro de Medio Ambiente polo caso que está a acontecer desde finales de 2015 nunha finca do Maceiras, de que esta agrupación foi informado en xuño de 2016, e visto as contradicións que tanto na prensa como nos mesmos informes técnicos que hai neste Concello, queremos que se os expliquen os feitos. Entón, rogo a Miguel que vaya tomando nota destas preguntiñas que teño aquí. A primeira, por que non puxeron en coñecemento do Gas de Galicia estes feitos? Segunda, por que se fixo caso omiso do informe da Policía Municipal do 8/2 de 2017, onde se recolle que noutro extremo desta propiedade, onde se apreciaban movimentos de terra recentes, atopábase un operario con maquinaria pesada da empresa X, realizando ditos traballos cunha retroexcavadora, non presentando en ningún momento pertinente permiso ou autorización de obra. A terceira, porque se ignorou o informe que a Policía Autonómica mandou a este Concello o 28/3 de 2017, onde verifican a existencia do desnivel no terreo, é dicir, do aterramento denunciado. Carta, por que no informe do vigilante de obras omite falar das licenzas correspondentes e do feito denunciado do recheo desta finca, pedido por esta agrupación numerosísimas veces e tamén pola veciñanza afectada. Sexta, sigue o concelleiro do Medio Ambiente... Bueno, saltei un número. Sí, pois na quinta. Sigue o concelleiro do Medio Ambiente mantendo estas declaracións. Así mesmo recalcou que a día de hoxe, isto no Faro Vigo en Radio Redondela, que a día de hoxe nesa leira só hai terra procedente do Maceiras e das riadas que sufrimos o pasado ano e procederá a súa retirada en canto sexa posible. E sinala que mentras se procedeu a explorar a parcela para causar o menor impacto visual. Sétima, quen pagou esta explicación? Octava, segundo vostedes, o propietario da finca limitouse a colaborar, isto tamén sale na prensa, tanto tamén en Radio Redondela e Faro Vigo, limitouse a colaborar desinteresadamente co Concello, cedendo de forma temporal a súa propiedade para facer provisión de terras e materiais procedentes de obras públicas realizadas en interese dos veciños. Informarles vostedes de que na zona de policía de dominio público hidráulico non se pode facer este tipo de actuacións sen os correspondes permisos ao propietario? Teñen pensado pedir desculpas á veciñanza afectada que leva máis dun ano sen poder cultivar na súa finca pola súa pasividade neste tema? De momento, non temos nada máis que decir á espera da resposta de Miguel. Ben, boas tardes. Eu penso polos informes que teño aquí e vou ler así rapidamente unha dos informes da Policía Local, que son, hai varios. O micro, por favor, porque igual non se escoita perfectamente, ten que poñelo. En ambas partes en conflito foron informadas pola dotación policial que se dará conta do sucedido ao Departamento de Disciplina Urbanística. Todos estes informes e todas estas peticións e denuncias se foron pasando ao Departamento de Disciplina Urbanística, porque así se designaba. Entón, de entrada, penso que fan comparecer ao Concelleiro de Medio Ambiente polas declaracións da prensa. Y antes de ir contestando as preguntas, me gustaría dicirlles o que facemos no Departamento de Medio Ambiente. No Departamento de Medio Ambiente, este concelleiro e o funcionarios, a persoa que están ali, pois tratamos os temas desde contenedores de basura e do Urbaser, o tema das praias, o tema dos ríos. Señor Figueroa, non ten a palabra, chámolle a orden por primeira vez. Chámolle a orden por primeira vez. Señor Varela, quere entrar en todas tamén.
está argumentando. Vostedes me están preguntando... E a argumentación... Perdón, señor Figueroa, está argumentando. E a argumentación ten que ver porque parte das funcións son as que vai a explicar. E nelas están estas, que nada ten que ver coa argumentación súa, señor Figueroa. Nada que ver. E creo que en 6 anos eu cortarle o micro a alguén non hubo, Non hubo, salvo que unha provocación tan flagrante como foi a súa. Punto. Señor Álvarez, siga argumentando porque ten que ver co tema. Eu estou intentando explicar o que facemos dentro do Departamento de Medio Ambiente e por que isto non chegou ao Departamento de Medio Ambiente no seu día. Nos dedicamos a unha serie de tareas e podo, resumindo, o 70% das funcións que facemos e é da atención ao público as despachamos de forma oral e recibindo os veciños. Cando entra unha denuncia por escrito, si ven para Medio Ambiente, me chega a min ou chega a funcionaria e se contesta. Se non é dese departamento, se non é departamento de Medio Ambiente, pois pasa a servicios urbanísticos ou se pasa a policía e pasan os informes. De aí que desde Medio Ambiente non se contestara estes temas mentras este concelleiro nos entrou desas historias. E recentemente, cando entramos ao tema do fío, incluso en este aspecto, creo que recibín, estou seguro, a persona afectada, a persona denunciante, me explicou a situación, incluso animei, dice, mire, si mira que non está atendido, lle rogo e lle insto a que presente de nova denuncia, porque o que entra no gestiona, o que entra nestes ordenadores, aquí non se esconde nada ao caixón, e todo saldrá, e se hai ilegalidades. Por favor, eu pediría un poquinho de respeto que estou falando. Estou intentando explicar o meu cometido e porque me piden a miña comparecencia. Entón, pido un pouco de educación. Entón, creo que así os puxen o denunciante e a partir de aí me empecé a interesar polo tema. En cuanto ás declaracións da prensa, as manteño. E por qué? Pois, desde o inicio das obras do AVE, este Concello, para poder facer as obras que se fixeron en distintas fases, con Diputación, coa Xunta, con medios do propio Concello, etc., o Concello se puxo en contacto cos veciños para que cederan terreos de servidumbre e para que nos cederan por onde entrar para facer as obras e por onde poder facer acopio de terras e dos materiais. Entón, aí se fixeron acopio no seu día. Eran acopios, como son obras que o Concello as fai, non necesita pedirlle permiso a sí mismo. A partir de aí, porque non só foi este denunciado o que deixou os terrenos, foron varios veciños que deixaron os terrenos para poñer as súas terras. E a partir de aí, se fixeron obras a persoas que nos cederon o terreno buenamente. Hubo máis obras por parte das obras do AVE, por parte das inundacións, e incluso por parte de Obras de Galicia, cando se fixo a retirada de sedimentos e de lodos no río Maceiras, que se fixo tamén en 2 fases. A mí me preguntaron no seu día, e foi unha das declaracións que fixemos, de si eses lodos, porque protestaron os veciños que se levaron para ali lodos, efectivamente, e habían pedido autorización, incluso a propia empresa de Aguas de Galicia levou para os lodos pola cuestión de que non soltaran todos os líquidos e non levalos por aí, e se retiraron. E cando a mí, e foi o técnico de Medio Ambiental a mirar si se retiraran esos lodos, si se retirara eso, e contestamos que sí. Cando preguntaron si ali había escombros, efectivamente, eu lle dixen á prensa e se falou de que ali non había escombros. Ali o que había terra que se truxeron das obras do AVE, porque o concelleiro que estaba antes entendía, e en Boaliz había cantidad de xabre que era moi boa para a senda da auga e para outras obras, e nós en aras de aforrar e ter un sitio onde facer acopio, pois se fixo aí acopio. Si temos que pedirlle o mellor disculpas o dueño da finca, que se meteu nun brete por deixarlle as obras do AVE e tal, e en Boaliz tamén o denunciado na parte que lle corresponda. E si había un compromiso, porque nos estuvemos en contacto con Aguas de Galicia para retirar esas terras. Esas terras que no seu momento, e sigo mantendo,
se esplanaron un pouco para evitar efectivamente, ese impacto visual que facía. Co compromiso de que cando houbera un sitio onde botalos ou que facíamos con esas terras, retiralas. Eso por parte de Vías e Obras. E a parte que lle correspondía a outras empresas e a outras administracións de terra que lle botaron ali, que buenamente o veciño deixou poñer ali. Ahora ainda topo máis contradicións das que xa tiña antes, o sea, me parece alucinante. Primeiro, se pediu esa comparecencia porque vostede foi o que respondeu a nosa nota de prensa. Segundo, do que preguntamos non respondeu a nada. Bueno, nos recoñece ahora que hai restos das obras do AVE, que se meteron ali. Usted debería saber que os restos das obras de AVE tendrían que tirarse nas canteras de Porriño. Se usted conoce o impacto ambiental das obras de AVE, que debería conocelo como Concello de Medio Ambiente. Eso, a primeira gambada. A primeira. Unha copia temporal necesita permiso en zona de policía hidráulica. A parte non é temporal, porque leva ali desde 2015. Se está consolidando con explanaciones. Non contestou quen pagou a explanación. Punto segundo. Usted dice que manteña as declaracións de que hai terra por ciento de maceiras e das riadas que sufrimos. Entonces tamén hai do AVE. Curiosamente, o dono da finca, interrogado pola Policía Autonómica, di que el deu permiso para deixar pasar para as obras do río Maceiras. Non a fala ni do AVE ni das riadas, ni da retirada de lodas, do paseo. É facer unha copia temporal. O sea, que usted falta a verdade na prensa e neste pleno. Eso primeiro. Despois, decir que nós fixemos un seguimento a este tema e se contradicen continuamente. O 1 de xuño preguntamos que esos lodos que usted afirma que se puxeron ali, porque estaban ali e se hai permiso. Solicitamos copia do permiso para executar restos das obras de AVE nesta finca. Non contestaron. Copia do permiso para executar o material retirado para a limpeza dun tramo do río Maceiras. Non contestaron. Copia do informe da Policía Local que acudiu ali, tampouco se nos deu. Usted dice que hai varios informes, nós temos un. Este non o temos. Si é verdade que en 15 días retiráronse os restos dos lodos do Maceiras, eso si é verdade. Continuando o do AVE, que usted reconoce que o do AVE. Nos, según nos explicaron os veciños, era do AVE, pero non podíamos demostralo. Ora, usted o reconoce que é do AVE, dándolle a razón aos veciños, creando un perjuicio, que incluso falaron con vostedes, e dixeron, no, isto se vai retirar, e eles aceptaron a súa palabra, hasta que se fartaron, empezaron a moverse. Bueno, a resposta deste registro, o primeiro, que ven asinada por o señor alcalde, é que non ten nada que ver con Concello, este tema, que é de Costas e de Augas de Galicia. Curiosamente, a pregunta de por que nos puseron en contacto con Augas de Galicia non a responden. Pero nós, cando acudiu o inspector a ver o tema de Augas de Galicia, acudimos ali avisados pola veciñanza. E o inspector, preguntamos, o Concello ten a obriga de poner en conocimiento de Augas de Galicia este caso? Sí, ten a obriga. Non se puso en conocimiento. Vostedes dirán por qué. Conforme ao informe da Policía Local, que temos do día... Bueno, xa me foi. Bueno, despois preguntamos, o día 8, está aquí, o día 8, preguntamos o 9 de febreiro, do 2017, 6 meses despois, alertados de que hai movimentos de terra, preguntamos que a Policía Local acudiu, as fincas, susoditas, copia de informe de Policía Local, informes do Departamento de Urbanismo sobre estas actuacións, das que o Concello coñecedora dende xuño do ano pasado, a través de registros de agrupación. Pois resulta que a Policía Local, no seu informe, que o que fago referencia de por que non lles fixeron caso, di que hai un movimento de terras nesa finca. Hai unhas fotos, aquí, onde se ve la Policía Local. Isto está no expediente. O que nos parece gravísimo é que o vexante de obras se lle pida que vaya a facer un informe sobre este aterramento e nos conteste que non hai restos de verteduras. E o aterramento, as licencias necesarias para facer isto en zona de policía hidráulica, onde están? Onde están? É alucinante. O deste caso é alucinante. Pero bueno, usted sabe que este aterramento existe. O impacto visual. É que non é cuestión de impacto visual, é cuestión de que é ilegal. Non ten permisos. Non ten permisos. Podemos seguir. Ustedes coñecerán que tampouco respondeu se avisaron ao dono da finca se tiña que pedir os permisos necesarios. Non avisaron. Claro, non avisaron. Ora o dono da finca se enfrenta a unha multa mínima de 5.000 euros. Augas de Galicia. Aquí o teñen. Aquí o teñen. No, nos parece, este caso nos parece... Me recorda cando fuera un aterramento no Monte Reborecia, se fixo así toda a vida. Pero que se fixera así toda a vida non quere decir que se poda facer.
Parece un descoñecemento da lei que deberían conocer os funcionarios. Alucinantísimo o vixante de obras contestando eso. Tendo informe policía local, ou non se lle do informe policía local, ou se dice, non contesta o das verteduras. Pero es que temos o informe de Augas de Galicia aquí, donde dice, con relación ao relleno denunciado, pude ver estaba ocupado tanto la zona de policía como la zona de servidumbre del río Maceiras, y además pude observar que dicho relleno se había realizado en dos plataformas. Una primera plataforma que ocupa ambas fincas y tenía una longitud de unos 100 metros, una anchura media 23 y una altura aproximadamente de 0,45 con respecto a las fincas del denunciante. Y una segunda plataforma que tenía una longitud de unos 60 metros, una anchura media de 12 y una altura de 0,70 respecto a la primera plataforma y por lo tanto una altura aproximada de 1,15 sobre las parcelas del denunciante. ¿Sabes o total de metros cúbicos que son estos? 1.539 metros cúbicos de terra, escombro, hormigón, que parece que non existe para este concello. Retiradas veces se pediu informes, retiradas veces. Ali non hai. Pero vamos, dice, igualmente se observa que el relleno realizado está impidiendo la salida del agua pluvial del terreno del denunciante, puesto que dichos terrenos actualmente se encuentran situados en una cota inferior al terreno del propietario. Respecto al relleno, informo que su mayor parte está compuesto de tierra y piedras, aunque también se aprecia restos de materiales de obra, que según o noso vigilante de obras non hai, que tampouco hai aterramento, claro, pero ten que estar chosco. Vostedes teñen que estar chosco para no velos. O sea, que é alucinante. E teñen as fotos. Xa tusemos as fotos da policía, non as nosas. Que nós temos fotos da evolución do terreo. É unha auténtica pasada. Actualmente se encuentran situados en unha cota inferior al terreno, ladrillos, etc. O sea, claro, ahora, igual, se utilizamos isto para facer o do Maceiras, por eso apareceron restos de obra, non pase o do Maceiras. O sea, non sei se vamos hilando o tema. Entón, dito isto, que non respondeu, digo que debería pedirle disculpas aos afectados, deberían pedir disculpas ao propietario da finca, porque está metido nun problemón moi gordo, e non entendemos a desidia do Concello neste tema. Non entendemos tampouco, porque non se lle fixo caso ao informe da Policía Autonómica do 28 do 3, que aquí temos, que ven a decir prácticamente o mesmo que o informe de Augas de Galicia. Non entendemos. Pero para máis conto, nos volvimos a pedir outra vez que se volvera a ir ali o vigilante de obras. Pedimos os permisos 3 veces. Pedimos que fueran outra vez. Que nos respondan se ten licencia para este recheo. Nunca se nos respondeu. Que se faga novo informe do vigilante de obras onde se reflexa a altura que gañou este terreo. É se é legal este feito. Saber se a Corte de Galicia fixo algún requerimento a este Concello. Coñecendo a Comercia Autonómica abriu 2 oficios, non soltemos un no expediente, se temos respostas oficiais do Concello. Pedimos despois, visto que non se nos fixo caso a este, unha semana máis tarde, novamente pedimos os permisos ou licencias para estes movimentos de terras ou recheo desta finca. Informe do vigilante de obras sobre se existe unha alteración da altura natural do terreo, tal como corre recolle o informe da Policía Autonómica e o de Augas de Galicia. Acceso aos documentos relacionados do expediente 75, este si os deron, acceso aos expedientes relacionados. Informe da Policía Local do xuño de 2016, que non o temos, que solicitamos este mesmo mes por registro. E o que nos parece alucinante é que aquí hai un informe do técnico, que non debe ir á finca, claro, que fixo según o vigilante de obras, que dice que as declaracións de funcionarios gozan de valor probatorio e prescripción de veracidade. As declaracións da policía se están usando en moitos casos para multar a xente cando tira fora dos contenedores. Neste caso, o informe da policía coas fotos e os movimentos de terras non se tuvo en conta para nada. Vostedes explicarán por que non se tuvo en conta con nada. E tamén que a reportaxe fotográfica xunta que poen a policía se ve o aterramento. Nos falamos dun aterramento, falamos do acopio, falamos das licencias, falamos de verteduras. Se limitan a decir, non hai verteduras de obras. Nos parece sangrante, nos parece un insulto aos vecinos que tuveron bastante paciencia. E ao final se veron obligados a meterse neste fregado, a ir a Augas de Galicia, a denunciar, simplemente por vostedes non mover, porque a súa obligación, unha vez teñen coñecemento desto, é a súa obligación de poner en coñecemento de Augas de Galicia. E se é verdad, foi un pacto co veciño, antes de facer esas cousas, deberían ponerse en contacto con Augas de Galicia e pedirlle os permisos necesarios para facer o que se fixo. Ese é o problema. Que se fixeron malas cousas, hai uns vecinos afectados, en producción se historiou, non, xa se van a retirar, xa se van a sacar, xa se non sei que, e pasan os anos. Isto está todo con papel. O sea, non veñan a decirnos, como dixeron, que temos manía. Non, se vostedes fixeran as cousas ben. Nós estamos así porque un veciño viu o asunto nosa. Nós non temos conocimiento do tema. E cando vemos as respostas, nós non denunciamos. Preguntamos, que pasa aquí? Hai licencias? Non hai? Non se nos responde, se nos dan largas, como se fixo co veciño. Este é o problema que hai. Ustedes estuveron faltando a verdade un veciño a esta agrupación. E os informes, os funcionarios que firmaron estes 2 informes, facendo caso omiso do informe da Policía Autonómica e caso omiso do informe da Policía Local, poden ter un problema se a veciñanza decide denuncialos.
Que non é unha broma, non é unha broma o que está pasando aquí, non é ningunha broma, e o saben de sobra. É un tema moi serio, con que se escolleron as mans, pero simplemente por desidia, porque o saben desde xuño e de boas formas, por parte dos veciños, por parte nosa, metendo registros, onde están os permisos, como está isto, como está outro, con moita paciencia, con moita calma, dándolles tempo, e tuveron unha desidia brutal, deixaron que correra, non me responderon ninguna pregunta, o que sí se demostra é que faltaron a verdade e que non fixeron a súa labor. Nada máis. Ora dígame o que queira, que non sei que por onde vais salir, porque non ten nada que decir a menos que pedir disculpas. Sí, teño que decir. Gracias, señor. No, lle pido que tamén, que o mismo tacto que tuveron coa súa argumentación a teñan co señor Álvarez. Señor Álvarez, ten a palabra. Sí, teño que decir. Os acopios, cando o Concello fai unha obra, igual os acopios de terra as pode facer cando son terras temporais e non pide permiso. Ustedes presentaron unha serie de preguntas, aí hubo unha serie de denuncias, aí hubo uns técnicos que foron ali e fixeron uns informes, este concelleiro, ni ningún concelleiro, é quen de dicirlle a un técnico como ten que facer o traballo, se o fixo ben ou tal, para eso é un técnico e para eso ten que facer un informe. E en base a eso, pues, o Concello sigue o seu curso. E por eso eu lle repetín e lle dixen ao denunciante, se non está conforme co tema como vai, ou se hai retrasos ou que sexa, usted insista no tema porque se chegará a unha conclusión. Cada un ten que asumir a súa parte. Nós sí que lle pedimos ao veciño o denunciado no seu día, nun principio, de deixar pasar por ali, igual que se lle pediu outros, igual que se está facendo a copia en estes momentos na avenida de Vigo para poñer terras e para que non ocupen os contenedores as aceras. Pero unha obra desas, xa digo, o Concello non ten que pedirse permiso a ese mismo. Aguas de Galicia, que fai o seu informe, que ora hai ocupación de servidumbre, de zona de policía, etcétera, etcétera, pero a propia Aguas de Galicia, que tamén está facendo obra e está facendo tal, pois tamén, por medio de quen fora, pois tamén fixo ali acopio de terras. E desde as obras do AVE, pois se fixeron ali, e non sei se algunha outra empresa ou algunha outra administración. O sea, esta persoa en boa lid, por eso eu dicía, ustedes están cargando e cargan as tintas na prensa de que si é unha persona do PP, como si os veciños de outros lados donde fixeron acopios, para nada os nombraron. Porque esta persona tamén no seu día cedeu unha nave para meter ali en varias veces, para meter ali as cabalgatas de Reis, e tamén preguntaron se cobraba, se non cobraba. O sea, parece que hai unha enquina, hai unha persecución, porque pai dun diputado do... Bueno, en fin, por aí tirei eu. E o dos escombros, e digo, a terra que viu das obras do AVE, a terra que viu das obras dela era xabre e pedradas grandes, pero non eran escombros. E eu entendo por escombros outras cousas que efectivamente unha empresa nos colou no seu día na fase esa que se fixo do paseo, que despois se descubriu cando hubo arriadas. Vostede di. Sigue igual? Non lle vou a contestar porque non é con vostede outra. Si quere, o falamos despois. Non, porque usted está falando cando non lle toca. Entonces, os informes se fixeron e este concelleiro non vai a cambiar nin vai a decir a un técnico como ten que facer os informes. Eso que a ustedes non lle convenceu como fixo o informe, que outro... Señor Gamba, estou falando eu. Perdón un momento. É que xa, pero tamén eu me bloqueo con cousas, que me di vostede. De verdad, tamén eu me bloqueo con cousas que me di vostede. Estuvemos calados. No, dudas. Bueno, señor Varela, le llamo al orden por primera vez. Le llamo al orden porque ya es la cuarta vez que le estoy advirtiendo. Pero no puede haber... Vamos a tener... Por eso, yo quiero que acabe. Pero, por favor, non interrumpa. Hai un voceiro que pide a miña comparecencia e eu falo. Creo que teño que falar con un e non con tres ou con catro. Para eso son as reglas do... En fin, ao final, perdí o fío do que iba a decir. Bueno, remate el fin da súa argumentación e, bueno, yo volvo a pedir que non interrumpan. No, ainda non acabou, non parece, non sei. E as noticias da prensa, inda que xa digo, asumo,
e está aquí a prensa aquí diante, e o teño que dicir así, sí, e vostedes o saben, e moitas cousas que se dicen, se transgiversan e se dicen unhas por outras. Outras declaracións que fixen aí atrás, onde decían en vertidos que se localizaron 9 vertidos e non eran 9, e que se poñían sancións de 900 euros e non eran de 900. 900 foi unha sanción concreta. Se sancionan as infraccións graves a partir de 750, pero bueno, habrá matices aí que a ustedes non lle concuerdan. Eu, o que poña a prensa, pois aí, eu apechugo co meu. E cada un ten que apechugar co seu, nada máis.